Saber en que, como e de que forma se gasta o diñeiro o goberno municipal. Eses son os tres obxectivos principais que levaron ao Partido Popular a crear unha comisión de vixilancia e control dos contratos do Concello. Rafa Domínguez cre que é o seu deber como oposición investigar as contas da corporación local. Pero este non é o único motivo polo que os populares decidiron crear esta nova infraestrutura. Este grupo municipal cree que hai unha reiteración das empresas adxudicatarias nos concursos públicos e ademais cree que o Concello utiliza de forma indiscriminada unha fórmula que debería ser restrinxida, os contratos negociados sen publicidade. A nosotros nos llama la atención la reiteración en las empresas adjudicatarias, eso nos llama la atención profundamente, eso hay que decirlo. Y es nuestro deber llevarlas a cabo y examinar todos los contratos, es nuestro deber como concejales y examinar cada uno de los contratos que tenemos y sobre todo ver que se hacen las cosas de una forma correcta o incorrecta. Una vez nosotros hayamos encontrado lo que hayamos encontrado, puede derivar en una denuncia pública, puede derivar en un proceso judicial o puede derivar en simplemente un intento de corrección de alguna actuación que no nos guste. A comisión estará presidida e coordinada por Rafa Domínguez e dividirase en tres departamentos, o económico, o técnico e o xurídico. Todos eles poñerán o foco especialmente en cinco contratos, o da auga, o do lixo, o dos composteiros individuais, o do campo de fútbol de Ponte Sampaio e un quinto que Rafa Domínguez non quiso desvelar. Y el último contrato, no voy a decir cuál es, porque es un contrato que está en este momento en una fase de adjudicación, por lo tanto no queremos poder perjudicar en algún momento ni a ninguna empresa, ni al concello, ni menos a los pontevedreses, pero hay un contrato en este momento que tenemos el foco puesto en él y que nos parece que hay cosas que se pueden mejorar. Rafa Domínguez quixo deixar claro que non existe ningún tipo de indicio que levara ao Partido Popular a crear esta comisión. Simplemente cree que esta actuación é a súa obrigación como concelleiro.